era que si tú non me. Sí. Moi ben. Boa noite, somos as Cándidas Católicas Compostelanas, unha asociación católica desta maravillosa cidade de Santiago de Compostela. Eu son María Jesús, a presidenta. Yo, Susa, la tesorera. Eu son Chus, a secretaria. Ben, estamos aquí porque nós, como cristianas evanxelizadoras que somos, non podíamos deixar de ter a nosa presenza nesta reunión de almas descarriadas e pecadoras. Sí, bueno, mucho mejor aquí, en el centro de Santiago, que non aquel sitio tan lejos onde estuvisteis. Ah. No, ya no, que nosotras a Noia solo vamos al mercadillo. No, el otro, mujer, el otro cogías un bus infernal que tardaba muchísimo tiempo. El concello ateo aquel. Bueno, a ver, ateo este concello é bastante tamén, eh, Susiña? Sí. Lémbroche que a alcaldesa ni siquiera quixo ir á ofrenda do apóstolo, e agora en vez de poñer un neno Xesús que puxo alí unha muñeca hinchable bailando que parece que está medio borracha. Bueno, xa hasta cambiou a cabalgata de Reis pa mañá, Bueno, por favor. ¿Dónde se vio eso? Por favor. A ver, la cabalgata de Reyes es siempre el 5 de enero, que es cuando vienen los Reyes. Hombre. Da igual que llueva, que truene, que salgan los niños volando por el viento. Claro. Vale. La cabalgata debería ser el 5. Pero bueno, yo te voy a decir una cosa, Chus. A mí me gusta mucho más ella que no aquel otro, el de las gorras, mujer, ¿cómo se llamaba? Ah, ai, pois a min non. A min gustábame moito máis Martiño. Martiño Ese. estaba buenísimo. Era buenísimo, era buenísimo. Menos mal que agora está de médico en Fontiñas, que eu xa me cambiei pra alí e vou alí a que me apalpe, a que me ausculte, a que me ausculte. A ver, porque eu aínda non teño ben resolto de todo o tema das cándidas. Cándidas, católicas, compostelanas. O caso é que hoxe estamos aquí porque, vamos a ver, ademais de evanxelizar, nós tamén queremos recadar diñeiro, aproveitando estas datas tan sinaladas nas que incluso os herexes se vos abranda o corazón. Bueno, ya está recadado el dinero, ya lo sabéis, ¿no? Imagino que lo sabéis. Sí. A ver, é lo que quere dicir é que da entrada que pagastes, que é bastante cara, por certo, pra atrapallada que vides ver aquí, Sí. Verdad. Xa doastes o 75% á nosa asociación. Gracias, muchas gracias, eh. Díselo en gallego, mujer, que a lo mejor non me entienden. Agora o galego xa non o fala prácticamente ninguén, Susiña. O noso señor fala as linguas todas e o galego de momento tamén. Tamén, Así tamén. que grazas, moitas grazas, porque esa aportación é moi necesaria nestes momentos nos que a Igrexa Católica está pasando por moitos problemas. A ver, nós temos unha preocupación fonda, penetrante, que, a ver, nós estivemos agora en Roma vendo a misa do galo e resulta que está o Vaticano prácticamente en bancarrota. Por culpa do Papa comunista, as doazóns que sustentan a Igrexa Católica estanse vendo afectadas. E aínda por riba, non se lle ocorre mellor cousa que poñer alí aquel Belén co neno enriba do trapo ese. La cosilla, sabéis? Eso. La cufilla, Eso, Susiña. la Pois a ver, eu xa vexo moi ben, María Jesús, porque a cufilla esa é o símbolo do pobo palestino que está sendo masacrado polos xudeos sionistas, ou non? Pero a ver, mujer, A ver. ¿qué dices? ¿Cómo van a estar los judíos matando a gente sin motivo ninguno? Ah, bueno, espera, los de Palestina son de otro dios, ¿no? Sí, de Alá. Bueno, pues a lo mejor lo que están haciendo los judíos es evangelizar, como hicimos de toda la vida, ¿no? No, xa che digo eu que eso non ten nada que ver con evangelizar nin con Deus. Se cadra ten que ver co demo. Bueno, eso sí. En fin, que todas estas torpezas do Papa non axudan a que as doazóns dos ricos católicos sigan aportándose á Igrexa con normalidade. Bueno, María Jesús, a ti lo que te pasa es que nunca te gustó el Papa Francisco. No. Tú siempre fuiste más de Benedicto, ¿no? Sí. Bueno, por cierto, Benedicto murió. O 31 de decembro de 2022 ás 17:47, puxémoslle unha misa cantada, Susa. Ay, ya me acuerdo, Bueno, sí. o caso é que nós, volvendo de Roma, paramos tamén en Burgos porque alí está habendo outro problema en Belorado. Bueno, sabéis lo que pasó allí, ¿no? ¿No leéis el New York Times? Ah. Sois más de la plaza pública y el Nosotros y todos esos periódicos, ¿no? Pues hay que leer la prensa internacional para enterarse de las cosiñas, ¿eh? Pois resulta que alí queren botar As pobres monxas Anda. á rúa, deixalas na rúa, teñen unha orde de desafiuzamento, acusadas de facer negocios inmobiliarios e que sei eu que outros chanchullos. Bueno, tamén as acusan de gastar unha chea de cartos en iPhones e máis en sabas de seda. A ver, elas compráronas para cando van alí os cardenais de visita, pois se teñen que quedar a dormir polo que sexa no convento. Claro, porque os cardenais teñen a pel moi fina. Bueno, polo menos unha que lla toquei eu, a man María Jesús pa darlle un bico. Que lle Sí. dan, se lle dan na man. Bueno, y también las acusan de vender las casullas y el material litúrgico en Wallapop, que no sé ni lo que es ni las casullas ni el Wallapop, pero a ellas las acusan. Ah, bueno. En fin, todo calumnias cando as pobres monxas o único que fan son trufas de chocolate e falar con Deus a través das galiñas. Ay, mira, conocimos a una monja allí, Sor Paloma, ¿os acordáis? Sí. Mira, es que habla con las gallinas, ella habla con Dios a través de las gallinas. Bueno, es paverísima. Tiene un vídeo que está allí con todos los animales, los cerdos, los gatos, las gallinas, las ocas, los pavos. Bueno, y ella, claro, ella ve a Dios en los animales y yo creo que tiene razón, oye, porque los animales son maravillosos, ¿no? Y Dios es como ellos, por ejemplo, un gatito es juguetón, pues como Dios cuando juzga las almas en el purgatorio, ¿eh? Un perro es fiel, como debemos ser nosotras ante nuestro Señor. Y bueno, cuidado con las ocas, ¿eh? A mí las ocas no me gustan. Te vienen detrás, casi me arranca un ojo una. Oye, yo por eso no voy al auditorio, ¿eh? Vienen detrás. ¡Ah! ¡Ah! Sí, Oye, cuidado, sí. son peligrosas. Tes moita razón, Deus está en todo. E aquí tamén, aínda que non o pareza. Nas paredes deste antro tamén está Deus. Nas cadeiras sobre as que estades sentadas tamén está Deus. En las burbujas de los refrescos que estáis tomando también. En las rodajiñas del limón. Sí. E nos xeos esos que chupades así pa refrescarvos tan... Que se cadra viñame ben a min un xeo desos para refrescarme tamén, porque estou bastante escocida co tema das cándidas. Cándidas, católicas, compostelanas. En fin, que as monxas de Belorado están sendo asoballadas polo Papa e os seus secuaces. Sí. Bueno, non sei que te diga. Elas, a ver, estaban moi mal asesoradas, non? Claro, estaban moi... era un obispo, un cura coctelero, que era? Es que eso como puede ser? Un obispo falso e un cura coctelero. Ah, bueno. Pero agora xa cambiaron e xa teñen un bispo brasileiro e máis un cura argentino, que sei que é experto en boxeo é como é cebador de mate. Ai, oye, mira. Ese seguro que a chupa moi ben. A bombilla, María Jesús, porque En fin. é por donde chupan o... Que as monxas de Belorado acolleron inmigrantes como mostra da súa xenerosidade cristiana. É o mesmo que pasou aquí cos colombianos carmelitos que viñeron pro convento do Carme. Mais ninguén protesta. Ai, son una paverada, mira. Salen todos los días al atrio a cantar con sus gafas de sol, súper contentos. Los visteis, no? Ai, sí, eu vounos ver todos os días. É que a min os sudamericanos danme un... moita pena. Claro, dáme moita pobres. pena. Porque, a ver, eles pasan alí naquel convento cheo de humidade, eles veñen de climas quentes, non sabes? Ai, bueno, eu que sei, non sei, o que non sei é porque tiveron que botar ás monxas pa metelos a eles. Si estaban todos alí xuntiños de maravilla como están as de Belorado, Bueno, ou non? sitio hai Así abondo, eh. se cadra tamén entraba a min a vocación e todo. Vocación, vocación é o que falta. E aquí non tedes vocación nin fe ningunha. E claro, hai que andar traendo a xente de fora. Ah, bueno, estes polo menos viñeron pola súa vontade, non como aquelas monxas das mercedarias, aquelas asiáticas, que como eran un pouco rebeldes tivéronas que traer secuestradas. Bueno, Chus, eso está por demostrar, eh? Eso saeu publicado no Correo Gallego, por tanto foi verdade. Eso entonces sí. E logo. No Correo Gallego de antes, non o de agora. Xa anulei a suscripción da asociación. Non me extraña, claro. En fin, o caso é que esta cidade ten un grave problema de censo Gravísimo. cristiano. A Compostela católica necesita solucións, a cidade cuna da cristiandade. E esas solucións ímolas dar nós. A ver, quen é a secretaria? Yo. Son eu. No, eu son a secretaria, ti Ah, yo soy la de los cuartos, sí. Saca aí a acta cos puntos que aprobamos na A ver, última que teño asamblea aquí a e díos en voz alta. Ui! Oh, trajiste la merienda luego. Sí, polo potasio, non Ai. sabes que... El A ver, potasio, que teño aquí a libreta das actas. Que A ver. lista. A ver, creación dunha universidade católica en Compostela. Que parece mentira que non teñamos nin a primeira, cando en Madrid xa teñen 13. Sí, home, claro. E. Creación dunha cátedra de creacionismo para maior oreja. Hombre. A ver, é que nós estivemos ahora nun congreso no Senado. El Congreso e el Senado non son dos cosas diferentes. Susiña, estuvemos nun congreso de antiabortistas internacional e antifeministas que lles deixaron facer alí no Senado, pois sería porque estaba maior oreja. Pero eso ou é que fuimos a Madrid. Sí. Ah, ya me acuerdo, vale, sí. Ya. Un congreso maravilloso. Oh. Empezou cunha misa. Bueno. Despois xa botamos alí 12 horas metidos na Cámara do Senado. Cuns ponentes de alto nivel e uns temas interesantísimos, eh? Bueno, yo tengo que decir una cosa, me gustaron casi todos, ¿eh? Pero hay uno, el de la continuidad étnica, que yo no estoy de acuerdo, chica. Porque vamos a ver, si no vienen los de fuera aquí, nos vamos a extinguir, ¿vale? Yo no digo que se remejan con todos. ¿Oh, sí? Pero, yo qué sé, por lo menos a los conventos alguien tiene que venir, porque si no. Claro. Pois quitando ese tema, o resto de temas foron interesantísimos. Ai, sí. Había, por exemplo, unha importante representación da comunidade científica que xa defende abertamente a teoría do creacionismo. Porque vamos a ver, o tema da teoría do creacionismo. Ah, bueno. A ver, eu respeto moito a teoría da evolución, respétoche moitísimo. Agora ben, tamén quero que se respete a miña. Eh? Eu, desde logo, xa vos garantizo que veño dunha costela humana. Home. Eu, desde logo, dun mono non veño. Bueno. Ou teño eu pinta de vir dun mono. A ver. Es que, vamos a ver, eso de que venimos del mono no se lo cree nadie. Nadie. Los de la costilla estamos ganando, oye. Hala. Eso. Ademais, tamén se falou da importancia do papel reproductor e de servizo á familia que debe de ter a muller. Claro. Algo tan denostado nestes tempos, que parece xa que perdemos o norte. Sabedes que hai neste momento máis cans ca fillos? Como dixo aquela ponente do Ah, la sur? de Málaga, hablaba muy bien. A Con ponente CT, pero non se malagueña entendía que mucho, dixo pero que hablaba. para aló abaixo que xa lle chaman perrijos. Hombre. É que, a ver, nós estamos a favor da procreación. Hai que procrear. Sí. E nós defendemos a procreación desde o momento ese xa da concepción, sí, dese momento inicial no que se introduce a alma, no que se introduce a alma Sí. no novo ser. Sí, bueno, y estamos muy a favor del movimiento de la terapia del latido fetal. ¿Sabes lo que es, no? Sí. Bueno, pues a las abortistas, a las que están embarazadas, claro, las otras no, les ponen un foneno ahí y para que escuchen el latido. Y claro, al escuchar el latidiño, ellas ya se echan para atrás porque se dan cuenta de que tienen una personiña adentro desde el primer momentiño de la concepción. En fin, e outros tantos valores esenciais que se están olvidando na nosa sociedade por culpa do Papa e de Perro Sánchez e a súa televisión pública. Bueno, a ver, ¿a quién se le ocurre? Qué falta de respeto poner la vaca en la octavilla esa el día de las campanadas, hombre, qué de mal gusto. Estampita, estampita, estampita. Esta estampita, Son la estampa, non sei todos como é. uns comunistas. Comunistas. E libertinos. Libertinos. Que non fan máis que promover actitudes deleznables, Deleznables. e pecaminosas. Pecaminosas. Non nos imos enfadar. No. Non nos imos enfadar porque estamos nestas datas gozosas. Para unas máis que para outras, pero bueno. E ímonos despedir como hai que despedirse. Desexándovos a todos ¡Feliz Navidad! Aínda que haxa algún que lle proa. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Nada de boas festas, Ni nada eh? de eso. Ni nada de eso. Esas modas necias. E ademais ímonos despedir cantando unha panxoliña. Sí, bueno, un villancico de toda la vida, vale? Que dice allí la letra, que os acordáis que soy la encargada de cánticos. La letra va en castellano, vale? Porque eso de las panjoliñas en galego yo no sé quién lo hizo, ni quién se lo inventó, pero los villancicos fueron de siempre en castellano. De toda la vida. Veña, De a toda ver. la vida. Tanta modernez, tanta modernez. Ahí va, Veña. va. Saca. Pero mira cómo beben los de la ultranoche, pero mira cómo beben, no hay que coger el coche. Beben y beben y se drogan también. Los de la ultranoche lo van a pasar bien. A ver si gana el PP y se os acaba esta guasa. Que cierren la Capitol, como cerraron la NASA. Pero mira cómo beben los de la ultranoche. noche, pero mira cómo beben, no hay que coger el coche. Beben y beben y se drogan también.